Bueno, son Manuel Santos, veño aquí convidado por Xan Hermida, que nos conocemos hai tempo para presentar este seus libro. Primeiro, agradecerlle á Biblioteca Central a súa deferencia por acollernos aquí, que ademais é a miña biblioteca de barrio, por lo tanto estou moi cómodo. E ben, eu cando vin o libro de Xan conocía moitos textos, a maioría, porque veñen de un blog que creou, creo que xa non existe, non? A Galicia co socialista xa non existe, e aparte moitos artigos que algúns saliron en Altermundo, en diferentes etapas tamén, en todo este proceso, porque este libro fala dun proceso que é máis alá de 3 anos, ainda que recorre só 3 anos desde xaneiro de 2010 hasta decembro de 2012, de artigos falando dun proceso que ele chama de reconstruir a esquerda nacional, e o reo como moi acaídamente entre paréntesis, porque eu creo que eu non son moi de que estamos reconstruindo, sino de que estamos construindo algo novo, e do vello pouco pode quedar. E bueno, é unha compilación de artigos que, como decía, que escribiu entre 2010 e 2012, e que parten dun proceso que se chamou a Rolda de Rebeldía, de aí o subtítulo que pon da Rolda de Rebeldía, que foi un evento que tiña vocación de ser proceso. A Rolda de Rebeldía tiña vocación de continuar no tempo, un evento no que eu estive inserido como outra xente, tamén algúns compañeiros de aquí de Vigo na súa organización, que partía fundamentalmente de xentes do encontro irmandiño de Beiras, aínda dentro do BNG, e xente de fora tamén. Algúns son de aquí de Vigo, como Xurxe Martínez, David Rodríguez, e eso estiveron na organización da Rolda de Rebeldía, e que, como digo, tiña a vocación de ser proceso, e igual estamos nese proceso, eu iso non o teño claro, que pasa que visto de outro xeito, e que pretendía reflexionar e ao cabo crear unha nova relación, especialmente entre movimentos sociais e organizacións partidarias, nun contexto de clara esclerosis desa relación prácticamente inexistente, e mesmo crear unha nova linguaxe, unha nova forma de entender a sociedade, unha nova cultura política da que vimos falando moito nos últimos tempos ao cabo, e fuxindo, a Rolda de Rebeldía se algo facía era fuxir, e iso eu creo que foi o novidoso, especialmente porque partía de un sector, digamos, fundamentalmente ou prioritariamente nacionalista, de algo que Xan dixera na súa propia intervención naquela rolda, porque foi un dos convidados, e creo que o primeiro texto do libro é esa intervención, e que ademais foi o que máis quedou da súa intervención, que era fuxir do sectarismo. Eu creo que esa Rolda de Rebeldía foi o primeiro intento serio especialmente, porque partía do nacionalismo, e hasta agora non, hasta ese xaneiro de 2010 non se deran intentos serios de superar algunhas liñas vermellas entre a esquerda, digamos, nacionalista e non nacionalista. Na Rolda de Rebeldía participaron movimentos sociais activamente, e tamén participou Esquerda Unida, por exemplo, creo que fora Xavier Rom, que hoxe é deputado de Ague, creo que fora Alfredo Iglesias, e bueno, como decía, foi o primeiro intento de cruzar esas liñas vermellas, ou de por menos experimentar con cruzalas, e de abrir ao abano a esquerda, digamos, transformadora do país, de abrir o abano non só a esquerda política, sino tamén a esquerda social e a esquerda sociopolítica, para camiñar, digamos, cara a un outro modelo de sociedade nun contexto de creba absoluta do sistema e todo o que sabemos, porque estábamos xa en 2010, xa levábamos prácticamente 2 anos e medio de crise sistémica. Pero eu lendo o subtítulo do libro, da Rolda de Rebeldía, pois entón empezo un pouco polo final, por Ague, por a Alianza Galega de Esquerda, ou Ayuma. E por decirlo dun xeito simplista, e xa mo din algún dos seus artigos cara ao final do libro, non exactamente, pero si coincidimos bastante. Vamos a ver, o éxito electoral, e máis que o éxito electoral, a ilusión que xera a Alternativa Galega de Esquerda nunha parte importante da
esquerda social do país, non só claro, eso se representa nos votos que aglutinou, pero creou unha ilusión en esa paisaxe partidaria galega. A meu xeicio ten tres componentes fundamentais que supoño que casi todo o mundo estará de acordo. O primeiro é o liderado, eso era indiscutible, o que tío mencionas tamén por aí polo final. O liderado de Beiras foi básico e non sei que porcentaxe se lle pode atribuir do éxito, pero bastante. Ele foi capaz de leer perfectamente a situación social e de chegar a esa sociedade a que moita xente non podía chegar. Unha segunda cuestión, eu creo que hai un premio claro ao entendemento. Creo que esta cuestión a desprecia de máis moita xente, hai moita xente que o basa en Beiras e, digamos, pois o discurso, non sei que, pero eu creo que o entendemento si foi a unión, digamos, mala que só fose dunha parte da esquerda, porque esa fronte ampla é unha frontita, tampouco digamos que moi ampla, pero eu creo que a xente si premiou eso. Eu resumo lo que miña nai leva dicindo moito tempo, cando se exaspera moito, é moi politiqueira de televisión, se exaspera moito vendo a Rajoy e a dereita e non sei que, e a mí sempre me decía o que nos dixeron moitas veces: pero por que non vos unides todos contra estes? Foi así de simple, creo que ese foi un dos premios. Pero hai unha terceira cousa que é a que a mí me interesa, e a que me interesa do libro de Xan tamén, que é o discurso. É dicir, e iso eu creo que a xente ten menos en conta. Un discurso que, por certo, a bandeira Beiras e a figura de Beiras sin ese discurso non sería o mesmo, non tería o mesmo efecto no éxito de APE, un discurso rupturista, anticapitalista en moitos aspectos, non en todos, pero bastante, sí configurado especialmente nesa expresión que o propio Xosé Manuel Beiras Abandeira, que é rebelión cívica. Eu creo que ese é o gran éxito da APE, un apelo á formación dun exército social, que sexa quen xa non só de derrogar o sistema, sino de construir un novo. E que o que se pretendía era crear unha forza para traballar no plano institucional, simplemente como altofalante ou como proxección do que ten que ser o central desta nova forza, que é a esquerda social. E iso sigue sendo así. É dicir, APE por agora non é nada, máis que 9 diputados no Parlamento Galego. Eu creo que iso non ten utilidade ninguna se non se construe a outra parte de todo isto, que se non se construe ou non van construindo a outra parte de todo isto, que é o apoio a masa social que ten que soportar todo iso. Se non será flor dun día. Nada garante por ahora que esteamos, para mí, que esteamos nese, lo intentamos, pero ese é un proceso moi complicado e moi difícil.